A Pobra vivirá este sábado unha dobre xornada da Liga Galega de Traiñeiras. Disputarase a bandeira Concello da Pobra e a bandeira feminina Alicrusa nunha cita na que participarán 19 equipos. As augas que bañan o Porto da Pobra serán o escenario onde se desenvolva a 9ª xornada de competición da Liga Galega de Traiñeiras. Este sábado, os equipos da Liga A competirán por facerse coa 18ª bandeira Concello da Pobra, mentres que as embarcacións femininas loitarán pola terceira bandeira Alicrusa. Van a participar un total de 19 embarcacións aquí en augas da nosa localidade, o cal para nós como Concello é un honor sempre acoller calquer tipo de actividade que os clubs nos propoñen. Neste caso van a formar parte 7 clubs femeninos na da Alicrusa e 12 entidades vidas de outros lugares de Galicia na do Concello da Pobra. Eu, como concelleiro de deportes, agradecer como sempre o traballo do Clube de Remo, agradecer tamén aos voluntarios de Protección Civil que sempre permiten que a organización se poda levar a cabo. O presidente do Club Remo Puebla, Antonio do Carmo, agradeceu a colaboración do Concello e da Alicrusa ao sumarse un ano máis a patrocinar esta proba organizada polo club e pola Liga Galega de Traiñeiras. As regatas son aquí dentro do Peirao do Porto de aquí da Pobra. A femenina comenzará ás 6:30 da tarde, por temas o problema que temos aquí para organizar as regatas de traiñeiras son as mareas, temos que aproveitar a marea chea. Son 7 embarcacións que van a participar, repartidas en 2 tandas, según a clasificación da Liga. Serán 2 tandas que ademais serán lanzadas con un tempo, creo que 2 minutos de diferencia. E unha vez finalice esta competición femenina, máis ou menos contamos que serán sobre 30 minutos, entón sobre as 7 da tarde dá comenzo a disputa da bandeira do Concello da Pobra. Esta proba tamén conta coas súas peculiaridades, xa que a distancia por completar será de 5.556 metros, polo que será preciso realizar 6 longos con 5 ciabogas, onde os patróns e piqueiros deberán amosar a súa pericia. A secretaria da Liga Galega de Traiñeiras, Montserrat Canedo, destacou o traballo do club pobrense e fixo un chamamento á afección. Dende a Liga de Traíñas queremos darlle as gracias ao Concello da Pobra por axudar ao Club de Remo e ao Club de Remo da Puebla darlle tamén as gracias. Vai a ser unha regata moi vistosa e despois agradecerlle a todo o mundo que se acerca aos peiraos a participar na regata e a ver o gran esforzo que fan os remeiros e as remeiras por remar estas regatas. Os premios constarán das tradicionais bandeiras e tamén se repartirán 14.985 euros, 9.000 euros para a liga masculina e 5.985 para a feminina.